As propostas do Goberno para as convocatorias do POS saíron adiante cos votos a favor de PP, PBBI e PSOE e as abstencións do BNG e Suma Ribeira. Coa chega provincial de 2020 acometerase a pavimentación dun camiño en Gándara na parroquia de Artes, a renovación de servizos na Rúa das Américas en Aguiño e a instalación da rede de saneamento no lugar de Agrelo. Na convocatoria de 2019 incluese a pavimentación e dotación de rede de pluviais na Rúa do Castro en Castiñeiras. O préstamo provincial para 2020 dividirase entre obras e servizos e a redución da débeda con entidades financeiras. O préstamo provincial 2020 por montante de 268.000 euros, no que se propón a renovación de servicios da pavimentación en Rúa de Falcato e a súa travesía en Corrubedo, a pavimentación da Praza da Amarella e a renovación de liña de abastecimento na carretera da Diputación 7305 en Carreira. O POS complementario, que ascende a preto de 500.000 euros, incluiría saneamento nos lugares de Canaveiro e San Pedro, a renovación do lumeado nas rúas de Galicia, Lugo e Rosalía de Castro e a pavimentación da rúa Romero Ortiz. Sobre as obras que temos sobre a mesa, o listado de proxectos POS más 2019, salientar que todas son relevantes para o noso Concello de Ribeira. Lóxicamente, poderíamos facer varios listados e todos serían válidos. Destacar a importancia da obra da humanización da rúa Romero Ortiz. Malia considerar necesarias todas as obras propostas, os grupos da oposición ven prioritarias outras actuacións, polo que demandan un consenso previo da corporación. Este grupo lo que haría, y le recomendaría a usted, es convocar una mesa de partidos y de ahí, en esa mesa, negociemos un listado de obras. Levamos varios anos nos que desde o BNG pedimos que se nos convoque formalmente a falar e a dialogar as obras que van a incluirse no plan da Diputación. Daí a demanda formulada polo voceiro de Suma Ribeira para que se tomen como referencia criterios técnicos a hora de propoñer os proxectos a incluir nestas convocatorias. Que quizás tiveran que ter prioridade de estudios técnicos e estudios dos técnicos dos concellos donde se estableceran as carencias e prioridades de investimentos